O proxecto de mina de ouro a ceo aberto en Corcoesto sitúase no concello de Cabana de Bergantiños, pero tamén casi limítrofe co concello de Coristanco, moi perto do de Ponteceso e tamén do de Laxe. A superficie que pretenden explotar é alrededor de 400 hectáreas, para que a xente non se entenda, o equivalente a uns 600 campos de fútbol. Preténdese explotar a ceo aberto e para facelo, en primeiro lugar, teñen que remeser, arrincar 190 millóns de toneladas de rochas antes de chegar ás rochas que conteñen ouro. Cando cheguen a elas, traballarán sobre 17 millóns de toneladas de rochas que teñen unha lei media de 1,6 gramos, 1,7 gramos por tonelada. E iso danos unha cantidade total de ouro de 34 toneladas. Esas 34 toneladas podría cargarse nun camión de gran tonelaxe, pero para extraelas farán falta 5.400 toneladas de cianuro e produciránse 17 millóns de toneladas de residuos, contendo 8.400 toneladas de arsénico finamente moído. E, ademais, unha enorme entulleira con eses 190 millóns de toneladas de rochas que teñen que arrincar antes de chegar a esa zona. Como se vai facer? Pois con megadetonacións, boaduras enormes, algunhas das cales poden mobilizar o contido equivalente a 1.000 ou 1.200 camións que levantarán enormes cantidades de pó. Despois, esas rochas levaránse a un lugar onde serán trituradas, cando cheguen as rochas con ouro, serán trituradas e despois en tanques pechados, tratados cunha disolución de cianuro. O cianuro ten moita avidez polo ouro das rochas e vai non pasar a disolución. Despois, por un procedimento químico electrolítico, o que fan é separar o ouro do cianuro e xeneran uns residuos de lisiviación que van a unha balsa específica, unha balsa que chegará a ter máis de 300.000 metros cúbicos de residuos contaminados con cianuro, e unha cantidade maior, con uns 17 millóns de toneladas, de estériles, de residuos de tratamento, pero sin cianuro, con arsénico, pero sin cianuro. Para albergar esa enorme cantidade de residuos e de entullos, pretenden desviar o Rego Lourido nun treito de casi 3 kilómetros, e na cabeceira do val do Rego Lourido, pois facer o dique de contención desa enorme balsa mineira. O dique da balsa terá unha longitude de máis de 1 kilómetro, a altura máxima do dique será 5 metros maior que a torre máis alta da Catedral de Santiago, e a cantidade de lodos que conterá esa balsa sería de abondo para tapar todo o casco vello da cidade de Santiago cunha altura de 35 metros de lodos. Iso é, a grandes rasgos, as características desta explotación mineira, que, por un lado, se sitúa moi perto de algunhas casas. Hai veciños que teñen a súa vivenda a menos de 100 metros de distancia das entulleiras que pretenden construir, e, por outro lado, sitúase moi preto do LIC, o lugar de interese comunitario, do río Anllóns, a 140 metros de distancia, apenas no lugar que máis aproxima. Por outra banda, este LIC río Anllóns desemboca no esteiro do río Anllóns e na ría de Cormelaxe, que son uns paraxes tamén protegidos por elevado valor ambiental e paisaxístico. Calquera accidente que afecte o dique de contención da balsa de lodos vai acabar afectando a estes espacios naturais protegidos que se sitúan a menos de 15 kilómetros da zona mineira. E no medio hai pobos, Anllóns Grande, Ponteceso, hai vivendas, hai pontes, hai 2 estacións eléctricas e terras agrícolas, unha grande cantidade de actividade económica nesa zona que podería verse afectada no caso do accidente. Pero mesmo se non hai un accidente nesta explotación mineira, haberá sempre o pó que se genera durante a explotación. Mentres estén arrincando os 190 millóns de toneladas de rochas iniciais, será simplemente pó. Pero cando cheguen os 17 millóns de toneladas de rochas que conteñen ouro, tamén conteñen arsénico. Entón, a partir dese momento, cando sea triturado, cando haxa pó en suspensión, será pó e arsénico. Por lo tanto, xa non será
únicamente un problema físico de saúde pública por tema de silicosis que está a repuntar en algunhas zonas de Galicia, sino tamén polo feito de que ese po conterá un contaminante moi perigoso para a saúde humana, como é o caso do arsénico. Bueno, partimos dunha situación, dunha zona coberta sobre todo por masa forestal, que ao final vai a quedar transformada nunhas entulleiras. En total serán unhas 215 hectáreas de entulleiras que reciben todos esos escombros do proceso, máis dúas balsas de lodos, un de lodos de lisiviación, que será máis pequena, e unha enorme de lodos de flotación. Esta zona normalmente será revexetada, as entulleiras farán unha recuperación ambiental intentando minimizalo, facendo escalonado e sementando, de tal xeito que a medio prazo se recupere a vegetación nas entulleiras. As balsas de lodo, pola súa parte, quedarán descubertas e evolucionarán no futuro posiblemente a unha zona semisólida, a un medio semisólido, e logo queda unha zona, o oco de explotación que extraian máis tarde, van a deixar que se encha de auga e quedará unha pequena charca mineira artificial. Esa sería a transformación paisaxística máis importante. O po por si mesmo xa ten un problema, porque canto máis fino sexa, máis dentro pode penetrar no interior dos pulmóns. Entón, o po máis fino é capaz de chegar ata os alveolos pulmonares e xenera unha enfermedade ben coñecida nos mineiros que é a silicosis. Problema que, por certo, está a repuntar en zonas de Galicia con grande actividade mineira, como é a zona de Valdeorras, polas louseiras e no Porriño polo granito. A meirande parte do po en Corcoesto tamén será dese tipo, pero cando cheguen as rochas que teñen ouro, esas rochas, por cada gramo de ouro, teñen un cuarto kilo de arsénico. Polo tanto, ese po que se xenere tamén terá ese contido, un cuarto kilo de arsénico por cada tonelada de rochas. E iso xa plantexa outros problemas, porque o arsénico é un elemento que se necesita para o desenvolvemento da vida, pero en cantidades mínimas. Un ser humano precisa ao redor de medio gramo de arsénico en toda a vida, pero a niveles un poquinho máis elevados comeza a ser tóxico e xenera diversos problemas, entre eles tense vencellado a incrementos do índice de cancro en determinadas zonas, tanto o cancro de sistema urinario como do sistema respiratorio, etc. Hai que ter en conta que cada megadetonación que van a empregar liberará 38.000 metros cúbicos de material. Por suposto, vai a liberar po, moito po. A cantidade, pois non hai estudios de canto se vai a xenerar, pero simplemente hai que facerse unha idea desa magnitude. Son, en total, entre rochas que non teñen ouro e as que teñen ouro, son máis de 200 millóns de toneladas, e que cargados en camións como os que circulan polas estradas, poderían facer nunha ringleira continua dabondo para dar 2 veces e media a volta á Terra. Inda que sexa unha cantidade mínima, inda que sexa o 1 por 1000 do movimento de materiales, como falamos de 200 millóns de toneladas, si é o 1 por 1000, pois serían 200.000 toneladas de po. E que iso vai a chegar tanto máis lonxe, canto máis fino sexa o po. E ese po, canto máis fino, tamén é máis perigoso. Sábese, por outras zonas que se están a explotar, que aproximadamente a terceira parte do po que se xenere aí vai a sair do perímetro da explotación mineira e vai a chegar ás vivendas dos veciños que están mesmo ao lado, aos cultivos dos veciños e aos cursos e masas de auga. Ata onde vai a chegar? É moi difícil de predecir, pero podemos explicar dun xeito moi sinxelo, ata onde o leve o vento. E precisamente se hai unha zona de fortes ventos, situada perto da beiramar, entón será moi probable que o po chegue en cantidades maiores ou menores a distancias considerables.
Pois o que está claro é que haberá un menor caudal de auga que chegue ao río Anllóns, perto do seu esteiro. As cifras varían dependendo do ano da explotación, pero en promedio farán de alrededor de 250.000 metros cúbicos de auga cada ano, que será o déficit hídrico da explotación. Sin lugar a dúbidas vai a ter unha repercusión sobre o ciclo da auga nesa zona e, ademais, non só sobre os caudais circulantes no río Anllóns, sino tamén no feito de que, canto menor sexa o caudal de auga circulante, menor é a capacidade de dilución dos contaminantes, porque hai menos auga para diluílo e para arrastralo. Entón, vai a ter unha repercusión nesa zona, sin lugar a dúbidas. Eles, para extraer o ouro, teñen que triturar a rocha que o contén e mesturala con moita auga que conteña cianuro, de tal xeito que, ao axitalo, van a ser capaces de extraer ese pouco ouro que conteñen as rochas. Pero necesitan unha cantidade enorme de auga, porque, a fin de contas, son 17 millóns de toneladas de rochas que teñen que triturar e que tratar con auga. De acordo? En primeiro lugar, hai unha separación por flotación. O ouro é máis denso que moitos outros minerais, entón unha parte teñen que separar por flotación. Polo tanto, empregan auga. E na outra parte, que non son capaces de separar por flotación, teñen que tratar cunha disolución que contén moita auga e cianuro. E por eso van a ter que axitalo e logo xenera unha cantidade de residuos de lisiviación que van ir ás balsas mineiras. Por iso entran e non saen. E, ademais, en boa medida, o feito de que se este arrincando toda a capa vegetal da zona e deixando o solo espido, diminúe a capacidade de retención de auga, por un lado, pero tamén vai a facilitar moito a evaporación. Eles, en principio, teñen que ter garantido unha capacidade para desviar esas augas de tormentas cara ás balsas de lodos. En principio, eles teñen que ter unha marxe de seguridade. O dique ten que ter varios metros por riba do nivel da auga, de tal xeito que, supostamente, deben de ser capaces de acubillar esa cantidade de auga que lle chegue violentamente por motivo dunha tormenta. Iso é o que din a teoría e o que din os proxectos. A cuestión é se efectivamente ven un episodio de moi fortes precipitacións e o mellor de moi fortes ventos que xenere outro tipo de problemas e de inestabilidade na zona e que ao final acaben desbordados. Non sería a primeira vez que unha balsa de lodos insuficientemente dimensionada acaba tendo ese tipo de problemas. O arsénico que está en Corcoesto está presente de forma natural, de acordo? É un elemento químico que existe na codia terrestre, en concentracións xeralmente moi baixas, moi baixas. O que sucede é que os fenómenos xeolóxicos que orixinaron o xacemento de ouro de Corcoesto, polos mesmos motivos, fixeron que aí as concentracións de arsénico sexan moi superiores ao promedio das rochas na codia terrestre e ao promedio dos solos. Nestes momentos, esas rochas que conteñen ouro e que conteñen arsénico están tapadas por 190 millóns de toneladas de rochas que teñen concentracións de arsénico e de ouro moito máis baixas. Están, por así decirlo, protegidas. O que vai a suceder é que todo o que a empresa mineira vai facer para poder extraer o ouro que está contido no interior das rochas, todo o que vai facer para extraer ese ouro das rochas vai a extraer o arsénico das rochas. O risco de solubilización dese arsénico, polo simple feito de arrincalo e trituralo, vai aumentar alo menos 10.000 veces. Se xa estamos nunha zona na que, de acordo cos estudios feitos pola Universidade de Santiago de Compostela, encargados pola Xunta de Galicia, entra dentro do que se debería de considerar unha zona de risco natural
por elevados niveis de arsénico, se agora incrementamos a solubilidade desa enorme cantidade de arsénico, estamos agravando o risco. Deixa de ser un risco natural e pasa a ser un risco gravemente incrementado pola actividade humana. Canto máis soluble, máis disponible para os seres vivos, dende as plantas ata o home, e dai ven o risco. En primeiro lugar, parte dos ensaios que fixo a empresa non os fixo con material de Corcoesto, sino con material que les din que é semellante procedente de Asturias. A empresa empregou uns métodos que non son estándar na Unión Europea e que, ademais, empregou unha proporción auga-rocha moi pequeno e que empregou uns tempos de contacto moi reducidos. Polo tanto, eses ensaios que fixo a empresa infravaloran en moito a posible solubilidade do arsénico das rochas de Corcoesto. E que o que non ten sentido é que se empreguen rochas de outro sitio para facer unha simulación do que pasaría aquí. En todo caso, haberá que facelo con rochas de aquí. Non son as mesmas. Poden ser máis ou menos semellantes. O que está claro é que non son as mesmas. Nin por contido en arsénico, nin por contido noutro tipo de materiais, e o lóxico sería facelo con rochas do propio xacemento, xa que se trata dunha declaración de impacto ambiental, dun estudio de impacto ambiental de este xacemento, o lóxico é facelo con rochas de aquí, porque os cálculos de rentabilidade que les pretenden obter fixérono co contido de ouro das rochas de aquí, non co contido de ouro das rochas de outro sitio. E tampouco é certo que non tiveran acceso aos estériles de aquí, posto que a empresa ten quilómetros, como eles recoñecen, de sondeos. En eses sondeos teñen as rochas que conteñen ouro e as rochas que conteñen o arsénico. Do mesmo xeito que o empregan para determinar o contido de ouro, eses mesmos testigos poderían empregalo para facer os test de solubilidade, e iso sería de verdade a rocha de aquí, porque xa a teñen. Non hai ningunha razón lóxica para empregar os estériles de Belmonte. Deberían de empregalo aquí e, ademais, debería de ser unha exigencia que lle fixera a Consellería de Medio Ambiente. Senón, isto non é un estudio de impacto ambiental real, é un estudio máis ou menos ficticio baseado no que se trae de outro lugar. Eles estiman que a auga que saia das entulleiras, das balsas de lodos, van a ter un contido de uns 77 microgramos de arsénico por litro. Ese é o que eles calculan. E para o que eles pediron permiso de verquido á Xunta de Galicia, que llo concedeu. Inda que parece unha cantidade moi pequena, 77 microgramos por litro, é unha cantidade moi pequena, pero é casi 8 veces por enriba dos niveis legais de auga potable establecidos pola Unión Europea e pola Organización Mundial da Saúde. E para que nos fagamos unha idea, esa auga que saia das entulleiras, haberá que mesturala por cada litro de auga, haberá que mesturalo con 9 litros de auga para que deixe de ser tóxico para o ser humano e se poda considerar auga potable, e con 30 litros de auga para que quede suficientemente diluído. Entón, o certo é que, en base a uns cálculos da empresa que subestiman a solubilidade, estáselle a autorizar un verquido que xa de por sí é 8 veces por enriba dos límites da auga potable. Nos entendemos que iso é inaceptable, sobre todo porque unha das condicións que lle pediu a Dirección Xeral de Conservación da Natureza era que houbera unha rede de control en línea de disposición polo público permanente que monitorizase a concentración de arsénico na auga da escorrentía. E a empresa aceptou todas as condicións que lle pedía a Conservación da Natureza, agás precisamente esa, a de facer público en tempo real o contido en arsénico das augas que de aí saian. Polo tanto, non vamos a poder saber que concentracións de arsénico teñen, e iso ademais é absolutamente inaceptable, posto que os datos das redes de calidade da auga das confederacións hidrográficas sí que están disponibles para todos os cidadáns en tempo real. Porque a administración o ten en tempo real e unha empresa privada, extranxeira ademais, vai a ter o beneficio
de telo agachado e non en tempo real. Eso entendemos que non é razoable. Polo estudio de impacto ambiental, sabíase que hai mananciais na zona, xa se decía que había mananciais na zona que tiña niveis elevados de arsénico. O que non se decía no estudio de impacto ambiental era que eses mananciais se estaban a empregar para abastecemento humano. A raíz de ter coñecemento de todas as concentracións de arsénico, a Sociedade Galega de Historia Natural dirixiu 2 escritos. Un á Consellería de Medio Ambiente, pedíndolle que avaliase o risco ambiental por eses elevados niveis de arsénico, e outro á Consellería de Sanidade, pedíndolle que avaliase o risco para a saúde das persoas deses elevados niveis de arsénico. A resposta da Consellería de Sanidade, a única que recibimos, recoñecía que dende había 2 anos se sabía que había mananciais con elevadas concentracións de arsénico entre 8 e 12 veces por enriba dos límites legais que se estaban a empregar para consumo humano, posto que había unhas vivendas que empregaron as antigas galerías mineiras dos anos 20 e 30 do século pasado para captar a auga que saía desas galerías e que ten unhas concentracións moi elevadas de arsénico. Só a raíz da pregunta da Sociedade Galega de Historia Natural, a Consellería de Sanidade, a Dirección Xeral de Saúde Pública, se puxo en comunicación coa Xefatura Provincial de Sanidade da Coruña para pedirlle que lle exixise ao Concello de Cabana de Bergantiños que tiña que avisar aos veciños que esa auga non era apta para consumo humano e tampouco para cociñar nin para lavar a louza. É absolutamente inaceptable que funcionarios públicos con competencias na materia, sabendo que había persoas que beben auga con 8 e 12 veces máis arsénico do permitido, non se lle advertira. Entendemos que iso debe de rozar, cando mínimo, o delito contra a saúde pública. A correcta clasificación dos residuos ten importancia, posto que iso é en función da perigosidade, da toxicidade dos residuos. E iso debe de terse en conta tamén nas medidas de seguridade no deseño das instalacións que van a conter eses estériles e que van a conter eses lodos. Porque hai que garantir que non acaban afectando o medio natural. O que se está a criticar é que con eses contidos en arsénico non deberán de ser clasificados pouco perigosos, o sea, non inertes, non perigosos, senón que serían inertes, si perigosos. As balsas teñen que levar unhas membranas de geotextiles, uns materiais plásticos, para garantir que non filtren, sobre todo no caso das balsas de lisiviación, porque ten cianuro, de acordo? Entón, esas son unhas membranas impermeables de fabricación sintética, entón non hai estudios a moi longo prazo acerca da súa durabilidade. Hai estudios que teñen comprobado que ao cabo de 30 anos esas membranas sintéticas plásticas manteñen perfectamente as súas características e siguen garantindo a impermeabilidade, pero posto que a fabricación desas láminas é relativamente recente, máis aló de algúns ensaios de envellecemento acelerado que se pode facer no laboratorio, non hai estudios no terreo, en realidade, no campo, sobre a súa durabilidade. E o que hai que ter en conta é que as balsas de lodo van a quedar aí para sempre. E para sempre quere dicir para sempre. O arsénico non vai a desaparecer de aí. Pode cambiar dunha forma química a outra, porque hai determinados compostos do arsénico, pode estar dentro dun composto ou dentro de outro. Uns teñen máis ou menos solubilidade, pero a cantidade total de arsénico vai a permanecer exactamente igual. E si co risco de que se hai unha rotura da balsa, hai unha oxigenación brusca, un cambio do nivel de oxígeno, do nivel de pH, ou mesturarse coa auga do río ou do mar, eses cambios bruscos van a facilitar unha solubilización do arsénico. Entón vai a permanecer aí.
o drenaxe ácido normalmente deriva da oxidación de minerais con azufre, con sulfuros, que acaba xenerando ácido sulfúrico que acidifica a auga e provoca graves efectos. As análisis que eles presentaban é que os contidos de sofre, de sulfuros nas rochas da zona de Corcoesto non son moi elevados. Esos son os datos que eles presentaron. Por lo tanto, aínda que haxa ese risco, posiblemente estea por detrás do risco derivado do arsénico. Hai un problema con ese tipo de declaracións, e é que as verdades a medias moitas veces son as maiores mentiras. É certo que a meirande parte do cianuro que se empregue na mina vai a ser inactivado ou descomposto por medios químicos, sí. Pero hai unha pequena cantidade, hai unha certa cantidade que vai a quedar nas balsas de lixiviación. E tanto nese caso, se hai un derrame, como sobre todo, se hai un accidente no transporte e hai un derrame do cianuro, de pouco sirve saber que hai microorganismos que son capaces de descompoñer o cianuro si hai algunha persoa que o inhala, se hai algún animal que o sofre, se cai ao río, ese cianuro, mentras non sexa descomposto, é un veleno mortal e vai arrasar toda a vida acuática do río. De feito, é un deses velenos que algúns pescadores furtivos empregan en determinados lugares do mundo. E non fai falta ir moi lonxe, nin no tempo nin no espacio. Basta con ir a Romanía, no ano 2000, o accidente de Baía Mare, moi semellante ao que sería un accidente aquí. Unha balsa mineira con residuos de cianuro que chegou a un afluente do río Danubio e provocou unha mortandade masiva dos microorganismos, dos invertebrados e dos peixes de todo un bo anaco do río Danubio. Río Danubio que ten un volume de agua moitísimas veces superior ao do río Anllóns. O que establece a legislación vixente son uns niveis máximos de cianuro débilmente disociable, de acordo? Que é o que se considera máis perigoso e é onde se manteñen os límites. O certo é que a empresa se compromete a cumplir con eses límites, pero tamén é certo que durante os últimos anos, en moitas ocasións, os niveis máximos admisibles de moitos contaminantes foron reducíndose, porque cada vez vai habendo evidencias científicas de que os límites de seguridade que se tiñan antes non eran dabondo e había que reducilos. Entón, eles comprométense a mantelo dentro deses límites legais, pero o certo é que, inda que eles non o querían inicialmente, contemplan encapsular a balsa de lodos de lixiviación precisamente por algo, porque non son inofensivos. Entón, é para ter unha certa garantía de que eso vai a dificultarse a difusión ao medio natural. Os principais riscos que se derivan deste proxecto son, por un lado, o emprego de grandes cantidades de sustancias corrosivas ou tóxicas. Entre as corrosivas temos 3.900 toneladas de ácido clorhídrico e máis de 4.000 de sosa cáustica. Entre as tóxicas temos o emprego de 5.400 toneladas de cianuro para extraer o ouro das rochas. Todas esas sustancias tóxicas e corrosivas, perigosas para a vida humana, para o medio acuático e moi especialmente e para a saúde do ecosistema, non se fabrican na mina. Teñen que ser transportadas ata ali e van a ter que ser transportadas por estrada. E todo o mundo sabe que non hai nada que este exento do risco dun accidente de tráfico. Nun accidente pode producirse un verquido incontrolado destas sustancias que facilmente poden chegar a un curso de auga e contaminar o río, e contaminar o esteiro e, por tanto, a ría de Cormelaxe. Por outra parte, o emprego de grandes cantidades de explosivos coas condicións de seguridade que iso ten que conlevar. Despois, todo o emprego desas sustancias
no interior das instalacións mineiras, un risco para a saúde dos traballadores e en caso dun accidente grave podería tamén afectar a poboación. E despois, o risco de maior duración no tempo, porque sería indefinido, é o derivado das balsas de lodos. Esa balsa de lodos de dimensións enormes, un dique de peche de máis dun kilómetro de longitude e 85 metros de altura máxima, que conterá eses lodos de flotación, que conterán 8.400 toneladas de arsénico moi finamente moído, soluble e tóxico para os organismos vivos. O principal risco nese caso sería a rotura da balsa de residuos de lixiviación que contería cianuro ou a rotura da balsa de residuos de flotación que contería ese arsénico. E as concentracións son enormes. Sábese que cada ano rachan un par de grandes balsas mineiras no mundo. Nos últimos 30 anos o promedio está por aí. Normalmente dúas, tres grandes balsas mineiras rompen no mundo. E sabémolo de preto porque teñen roto pequenas balsas mineiras en Galicia, dende o Pico Sacro hasta as explotacións de lousa no leste de Galicia, pero a máis coñecida é a rotura da balsa mineira de Aznalcóllar. Para unha rotura do tipo de Aznalcóllar, sábese moi ben cal é a onda de lodos que se generou, porque había unha estación de aforos 11 km augas abaixo da balsa de Aznalcóllar. E se generou unha onda de casi 3 metros de altura e de uns 450 metros cúbicos de auga por segundo. A balsa de Corcoesto tería un volumen semellante. Se libera ese volumen de lodos, sería capaz de xenerar unha enchente maior que a máis grande das enchentes dos 2 últimos séculos na bacía do río Anllóns. Pero de lodos contendo arsénico, metais pesados, sustancias tóxicas e corrosivas. E ademais sería moi rápida, posto que a cota de coronación son 260-270 metros e hai apenas 15 km ata o mar. Por lo tanto, a avalancha sería máis rápida e máis destructiva. Ademais, entre Corcoesto e o mar hai varias poboacións, algunhas tan importantes como Anllóns Grande e Ponteceso. Hai pontes, hai vivendas, hai instalacións hidroeléctricas e hai zonas de cultivo. O risco máis grave, sen ninguna dúbida, vería dunha rotura desa balsa, que por moi ben que se construa, pode durar unha cantidade de tempo X, pero os lodos van a quedar aí indefinidamente, para sempre. O arsénico moído vai a quedar aí para sempre. Quen pode garantir que dentro de 15, 30, 50 anos, cando a empresa xa teña desaparecido, non vai haber un accidente? Quen vai a facer fronte a esas responsabilidades? Porque unha das características destas explotacións mineiras a ceo aberto é que contemplan estar preparando a zona durante 1 ano e medio, explotar o ouro durante apenas 8 anos e logo unha fase de abandono de 1 ano, ano e medio. En total temos 10 anos de vida útil da mina, pero despois os seus efectos, as consecuencias, vía a solubilización do arsénico e vía as concentracións de cianuro que sempre quedarán aí, unha parte moi grande vai a ser inactivado por medios químicos, pero outra parte vai a quedar aí, iso vai a permanecer aí indefinidamente. E que se saiba, ninguén é capaz de garantir a seguridade indefinida. Por lo tanto, o que hai que exixirlle é unha avaliación dos riscos dos accidentes máis grave posible. Iso é algo que a Sociedade Galega de Historia Natural ven pedindo dende hai 2 anos e aínda non conseguiu, e exixir que se lle obrigue a facer unha cláusula, unha póliza de responsabilidade civil, un seguro, para garantir que en caso de rotura, en caso de accidente, pois vai haber unha responsabilidade detrás. E non é dabondo a garantía financiera que lle ten imposto neste momento a Xunta de Galicia para asegurar a restauración ambiental. Puxolle uns requerimentos económicos de 5 millóns de euros. Pero se temos en conta o caso de Aznalcóllar,
que sería máis ou menos semellante ao de Corcoesto, e temos en conta o IPC dende entón, unha rotura semellante no caso de Corcoesto podería provocar danos entre 300 e 350 millóns de euros. A mina non vai estar moi lonxe, vai estar a 15 km de distancia, río arriba. Todo o mundo sabe, que é unha verdade impepinable, que a auga sempre vai cara abaixo. E cara abaixo dende Corcoesto é cara ao río Anllóns, o esteiro do Anllóns e a ría de Cormelaxe. Se hai un problema na mina, se hai unha rotura da balsa, iso vai a chegar abaixo. Sí ou sí. A cantidade de lodos que conterá a balsa sería de abondo para tapar cunha capa de 3 metros de espesor todo o esteiro do río Anllóns. E sería de abondo para tapar con 35 centímetros de espesor todo o fondo da ría de Corme e Laxe. Se eles pensan que un verquido desta magnitude de lodos que chegue ata aí non vai afectar a pesca e o marisqueo, están moi equivocados. Porque queiran estar equivocados ou porque alguén non lle está a facilitar toda a información que deberán de ter. E ao mellor algunha persoa ten unha imaxe equivocada do que podería acontecer pola experiencia de que despois, se hai un accidente, mal será que non nos caia algunha indemnización, algunha subvención, como no caso do Prestige, e que nos compense. De todos os xeitos, constame que hai pescadores, marisqueiras, que están moi preocupados polo problema da mina e o efecto sobre o sector tan importante nesa zona. Se chegan todos eses lodos aí, contendo ese contido en arsénico, pois vai a supoñer un impacto, desde logo, a curto prazo. En que medida o mar se xa capaz de diluílo, dispersalo ou inmobilizalo, pois é algo que aínda non sabemos, porque ademais é moi complexo, porque cando chegan eses contaminantes ata o mar hai un cambio de pH, hai un cambio de salinidade nas augas, e todo iso afecta moito á solubilidade duns e outros elementos. Entón, é moi difícil de predecir cales serían as repercusións a medio e longo prazo. A primeira noticia que tivo a Sociedade Galega de Historia Natural deste proxecto mineiro de Corcoesto foi un trámite previo á avaliación de impacto ambiental en setembro de 2011. Naquel momento, como de costume con moitos proxectos, recibimos unha consulta da Consellería de Medio Ambiente sobre este proxecto, pedíndonos que condicións entendíamos nós que se deberían de cumplir nese estudio de impacto ambiental. Nos fixemos unhas achegas nas que salientábamos que naquel momento o borrador do proxecto era aínda peor que a situación actual, porque inicialmente a empresa pretendía tratar o mineral non en tanques asitados pechados, sino en pilas de lixiviación ao aire libre. O proxecto inicial contemplaba ter 3 instalacións con cianuro ao aire libre: as pilas de lixiviación, as piscinas, os tanques onde se recolle o lixiviado e as balsas contendo os residuos de lixiviación, que ademais sería unha cantidade moi grande. Nos insistíamos en que iso non era aceptable, que houbera instalacións con cianuro ao aire libre, e ademais insistíamos dende o primeiro momento en que había que avaliar o risco do accidente máis grave posible, avaliar a súa probabilidade e as súas consecuencias económicas, ecológicas e sobre a saúde das persoas. Iso é o que nós lle estábamos a pedir en setembro de 2011. Despois veu o estudio de impacto ambiental en maio de 2012, no que se desbota a posibilidade de tratamento ao aire libre con cianuro e pásase aos tanques asitados. Esa é unha vantaxe, posto que en vez de ter 3 instalacións con cianuro ao aire libre, pasaríamos a ter só unha, a balsa de lixiviación, que ademais sería máis pequena. Despois prodúcese unha tramitación ambiental express, algo nunca visto en Galicia, con a tramitación dun estudio de impacto ambiental en menos de 6 meses, chegase a unha resolución. E o certo é que
No estudio de impacto ambiental non se tiveron en conta en absoluto as peticións da Sociedade Galega de Historia Natural feitas previamente, que reiteramos cando se submeteu a información pública o estudio de impacto ambiental, que a tecnoloxía con cianuro é perigosa e que había que avaliar o risco do accidente máis grave posible e as súas consecuencias e obrigar a empresa a contratar un seguro de responsabilidade civil por ese importe e, ademais, o que pedíamos é que fora cunha compañía europea, unha compañía de seguros europea, ou alo menos suxeita á legislación da Unión Europea, para non ter que andar loitando despois en Canadá con empresas dende afora, que sempre dificulte as cousas. Pedíamos que non se empregara cianuro e que se avaliara o risco máis grave exixindo unha póliza de responsabilidade civil. Non se tivo en conta. Nesa tramitación express, que deu lugar a unha declaración de impacto ambiental pouco antes do Nadal de 2012, non se tiveron en conta esas suxerencias, tampouco outras da propia Consellería de Medio Ambiente, como a que falábamos do contido en arsénico das augas e da monitorización do arsénico nas augas, que non se lle impuso esa condición. Realmente a declaración de impacto ambiental é casi un copia e pega dos parágrafos do estudio de impacto feito pola empresa. Entón, non dá as suficientes garantías e, ademais, non se avaliaron con claridade tampouco as repercusións dos elevados contidos en arsénico naturais na zona, pero que a súa perigosidade se vería agravada por este proxecto. O solo considérase un recurso casi non renovable, ou polo menos moi lentamente renovable. É moi fácil de destruílo, pero tárdase moito tempo en regenerarse. Depende da rocha e das condicións climáticas. Un centímetro de solo pode tardar centos de anos ou milleiros de anos, dependendo das circunstancias. Por iso, todos os proxectos, dende que existe os estudios de impacto ambiental, o que se recomenda e o que se fai é retirar a capa de terra vegetal e amoreala, pero non demasiado. Retirala cara a un lado para empregala con posterioridade, porque sabemos que se rexenere o solo por si mesmo vai a levar moito tempo. Entón, normalmente, a técnica que se emprega é precisamente esa, retiralo cara a un lado, amorealo, pero non demasiado. Falase desa profundidade de 2 metros para que o solo se poda seguir aireando. 2 metros quizás empece a ser un pouco moito, pero é o que se recomenda normalmente. De tal xeito que despois, unha vez ocupada a zona cos entullos e demais, disporase o solo como se fora unha alfombra por riba. É exactamente o mesmo? Non, pero pódese regenerar bastante rápido, posto que é o propio solo que conservaron nunhas condicións aceptables durante un tempo e que despois se dispón na súa superficie. Probablemente os microorganismos que haxa no solo, a fauna que había no solo, se perda en parte, pero podería facilitar a recolonización, posto que o substrato existe aí. Mesmo tamén se podería reinocular. Esa restauración ambiental que se quere facer, se se fai ben, vai a permitir unha recuperación do nivel existente previo. Non vai a mellorar ambientalmente nada. Non hai ningún motivo para que eso sexa así, nin que aumente a biodiversidade. En todo caso, desde logo, a nivel do solo vai a empobrecerse, porque, ademais, cando moitas destas persoas ou destas empresas falan de biodiversidade, están a pensar só na punta do iceberg da biodiversidade, que é a que está por riba da superficie da Terra. Pero hoxe sábese moi ben que a reserva de verdade da biodiversidade está no solo, na Terra. Aí hai moitísima máis diversidade de especies, de microorganismos, de micro e de macroartrópodos, de microvertebrados. Nesa zona, na capa de terra fértil, hai máis biodiversidade
que por riba entre a vegetación e a fauna que normalmente vemos. É o primeiro proxecto máis avanzado e moi grande. Se vai adiante, vai a servir de estímulo para outros que queiran facer proxectos semellantes. Se se consigue parar pola enorme presión cidadá e a enorme presión das evidencias científicas que din que pode ser perigoso para a saúde humana e do medio natural, será un símbolo para os que creemos que é perigoso. Entón, ese carácter simbólico pois pode ser un arma de dobre fío. Podelles interesar os que queiran impulsar este tipo de desenvolvemento, leválo a cabo a toda costa, para deixar unha mensaxe de que sí imos seguir, e é moi importante, dende o punto de vista do movimento conservacionista, do movimento social, de demostrar que imos a estar en frente de proxectos deste tipo que atentan contra os recursos naturais deste país. Entón, ten un carácter simbólico, sen lugar a dúbidas, neste momento. O tema das cuadrículas mineiras ven alo menos dende a lei de minas do ano 73, é dicir, establecese un sistema de coordenadas por meridianos e paralelos para definir unha superficie mínima na que solicitar os dereitos mineiros. Todos os recursos mineiros son propiedade do Estado. E para que o explote alguén, ten que ter unha concesión administrativa. Entón, iso establece unha serie de pasos. O primeiro é decir que quero explorar esta zona porque en función de determinados indicios penso que pode haber algo que me interesa. Entón, parte destas peticións, destes dereitos mineiros, veñen dende antigo, pero o que ten que quedar ben claro é que hai unha legislación ambiental e hai unha legislación de ordenación do territorio que ten que estar por riba desa exploración mineira con característica xeral. E aí, xa te digo, sí, efectivamente, mirando os mapas destes dereitos de investigación, de exploración ou de explotación que hai por toda Galicia, que cartografiou a Cámara Mineira de Galicia con subvención da Consellería de Economía e Industria, pois efectivamente está unha boa cantidade de territorio galego baixo estas cuadrículas mineiras. Eso non quere decir que toda a superficie de todas as cuadrículas mineiras se vai a explotar, simplemente que hai un certo interese nesas zonas, pero o certo é que moita superficie e en moitos casos coincide con lugares de grande interese ambiental e noutros de grande interese agrícola ou gandeiro. O que está claro é que unha explotación mineira compite polo espacio con calquera outra aproveitamento dos recursos naturais. Entón, fai falla unha ordenación e hai que protexer os recursos naturais, hai que protexer os recursos económicos productivos e tamén hai que ter en conta un modelo de desenvolvemento que queremos. A raíz da promulgación da lei do solo, boa parte das explotacións mineiras, moitas delas canteiras en Galicia, quedaron nunha situación de alegalidade, cando menos, ou de ilegalidade. Iso é en moitas zonas e hai decenas de explotacións mineiras que non teñen todos os requisitos legais ben cumplidos. De feito, dai ven a lei da minería de Galicia do ano 2008 para intentar regularizar parte desa situación. Malia que o sector mineiro querese presentar como un adalid na defensa medioambiental e que despois recuperan todo moi ben e é unha maravilla, o certo é que a realidade é ben diferente e podese mirar dende un punto a outro de Galicia, dende as explotacións louseiras do Courel e de Valdeorras, onde hai ríos enteiros desaparecidos e unha superficie inmensa destruída, avanzando sobre terreos protegidos incumplindo a legislación e, ademais, sin restauración ambiental.
E logo dinnos que sí, que é un modelo que se quere instaurar a restauración ambiental e que sí que se está a facer. Pero agora nos tenemos que preguntar quen a paga. E iso hai unha cousa ben clara. Nos proxectos de restauración das louseiras de Courel de Valdeorras, 8 de cada 10 euros para a restauración ambiental veñen directamente de fondos públicos. En algúns casos chegase a 9 de cada 10 euros. É dicir, as empresas obteñen o beneficio e a restauración ambiental pagámola entre todos. E despois hai o exemplo que normalmente pon o sector mineiro de restauración ambiental, que é o caso da mina de lignitos das Pontes de García Rodríguez. Pero hai que decir que a meirande parte dos traballos de restauración ambiental das entulleiras, desas que tanto hablan, tanto falan e tanto insisten de exemplos de restauración ambiental, fixéronse mentres Endesa era unha empresa pública ou semipública. Despois de que foi privatizada, prácticamente o único que fixeron foi encher de auga o oco da mina e dicir que aquilo é un lago. É un montón de auga, que se xa un lago é unha cousa diferente. Entón, lamentablemente, o sector mineiro en Galicia non se ten caracterizado por un respeto á legislación vixente, nomeadamente a legislación ambiental, pero tamén outro tipo de circunstancias, como, por exemplo, que se presentan estudios de impacto ambiental falsos, ou que non se fai restauración ambiental, ou que non se cumple a normativa vixente en canto á lei do solo ou lei de augas. Dende un punto de vista ambiental, o panorama político en Galicia é moi preocupante, posto que a persoa que ten as maiores competencias en tema de medio ambiente e moi especificamente en tema de avaliación de impacto ambiental é o Conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras. Pero o señor Agustín Hernández é, ademais, o enxeñeiro responsable do proxecto da presa de Caldas de Reis, no río Umia, que tiña un estudio de impacto ambiental falso. El era o enxeñeiro responsable dun proxecto que presentou públicamente un estudo de impacto ambiental falso, no que se copiaba e pegaba un estudio de impacto ambiental dun afluente do río Guadiana. Entón, iso, malia que naquel momento, por parte da Sociedade Galega de Historia Natural, hubo unha denuncia de falsedade en documento público, non foi arriba no xulgado, e resolveuse todo cunha fe de ratas surrealista, onde decía Puebla de Guzmán, quería decir Caldas de Reis. E onde decía un afluente do río Guadiana, quería decir un do río Umia, e onde aparecían especies de flora e fauna que non existen en Galicia. Entón, efectivamente, non nos podemos fiar do que se faga nunha Consellería de Medio Ambiente en canto a avaliación de impacto ambiental cando temos este exemplo tan recente e outros escándalos como o tema, efectivamente, das licencias de caza falsas emitidas na Coruña, nun proxecto desta envergadura que pode afectar a saúde pública e que pode afectar o medio natural. O lóxico é que sexa tratado por especialistas e por investigadores independentes. Resalto a afirmación, independentes. Non nos valen técnicos nin especialistas pagados pola empresa, porque hai unha máxima que todo o mundo sabe e é que o cliente sempre ten a razón. Entón, nos reclamamos unha e outra vez estudios científicos e técnicos independentes, pagados pola administración. Algúns, afortunadamente, xa existían con carácter previo, como a monografía sobre os niveis xenéricos de referencia de elementos traza, que nos alerta do risco das concentracións elevadas de arsénico en determinadas zonas. E outros, tamén financiados por fondos públicos, proxectos de investigación previos á existencia dese proxecto mineiro, no que se nos alerta das consecuencias da actividade mineira e dos niveis de arsénico nesa zona.
Esos son os que teñen verdadeiro valor. Porque, ademais, tamén hai unha diferencia moi clara que convén explicar. Se unha empresa lle encarga a alguén un estudio, é a empresa a que paga. Por iso decía o de que o cliente sempre ten a razón. Pero, ademais, o estudio que recibe non pasa ningún filtro de calidade independente. Sen embargo, todas as publicacións que nós estamos a empregar de investigadores da Universidade de Santiago, do CSIC, da Universidade de Vigo, están publicadas en revistas científicas internacionais. Antes de publicarse nesas revistas, pasan un filtro e un examen de calidade na que hai polo menos 2 avaliadores internacionais e normalmente hai tamén un terceiro que é o editor da revista. Iso supón uns criterios de calidade, rigorosidade e falta de ambigüedade nos estudios que non teñen outros encargados por unha empresa que é simplemente un informe. Non é o mismo, pero en absoluto. A garantía de rigor, de independencia e de fiabilidade dos datos. Entón, nos insistimos en que eses estudios teñen que ser científicos, técnicos e, por suposto, independentes. O que demostra todo isto todo o tema de Corcoesto é que o imprescindible que resulta a investigación pública básica ou aplicada, pero sempre independente. Sin esa información obtida con proxectos de investigación públicos, hoxe non teríamos ese coñecemento do problema do arsénico en Corcoesto. E iso é unha demostración do importante que é investir en investigación. Do mesmo xeito que co tema dos residuos está moi acostumada a xente a escoitar falar a regla dos 3 Rs, reduce, reutiliza e recicla. No caso da biodiversidade, da actividade do ser humano, eu digo que nos debemos de rexir pola regla das 3 Es. O primeiro é unha E de ética. Eu entendo que o ser humano non ten dereito a aniquilar a ningunha outra especie sobre a superficie da Terra. É unha cuestión ética. A segunda sería de estética, porque, dende o meu punto de vista, a nosa vida sería moito máis triste sin a compaña de todas esas especies, de toda esa enorme biodiversidade que coexiste con nós na Terra. Pero tamén sei, sobre todo agora en tempos de crise, que nin a ética nin a estética lle preocupa a moitas persoas. Entón, a terceira é polo egoísmo. Interésanos egoístamente non danalo, posto que se perdemos parte desa biodiversidade, non sabemos neste momento que estamos a perder no futuro. Non sabemos se algunha desas especies que desaparecen poden ter unha utilidade farmacéutica ou unha utilidade agrícola ou gandeira no futuro en calquera sector productivo. Entón, é a regla dos 3 Es. Se alguén non entende a ética e a estética, que pense no egoísmo e na economía, porque ten todas esas componentes.